Sabías que cada palabra en galego leva séculos de historia? O galego é moito máis que unha lingua, é parte de nós, da nosa cultura, da nosa música, das nosas tradicións e da nosa maneira de ver o mundo. É a lingua das nosas avós e avós, das historias contadas ao redor dunha mesa, das cancións populares e das festas do noso povo. Pero tamén é a lingua do presente e do futuro, porque o galego está nas aulas, nas rúas, nos memes, nas redes sociais, na música que escutamos e nas conversacións coas amizades. É a lingua coa que dicimos quérote, coa que compartimos momentos especiais e coa que expresamos os sentimentos de verdade. Moitas persoas no mundo saben varias linguas, e iso nos riqueza. Nós temos a sorte de ter unha lingua propia, o galego. Falar galego non é algo antigo ni pasado de moda. Ao contrario, falar galego é manter viva unha parte única da nosa identidade. Cada vez que usas galego, dalle vida. Cada vez que escolles, axudas a que siga existindo mañá. Non importa se o falas sempre ou só a veces, o importante é usalo, practicalo e perder o medo. Na clase, coas amizades, na casa, nun audio de WhatsApp, nun TikTok pola rúa, o galego pode acompañarte en todo momento da tua vida, porque unha lingua só vive se falamos, e o futuro do galego tamén depende de nós.